Ya está. Muy bien. Y ahora sí que son las 9:05. Bueno, pues muy buenos días. Son las 9:05 de hoy, 22 de mayo, ¿no? 22 de mayo, día de Santa Rita, día donde los funcionarios, al menos municipales, pues hoy tiene festividad, no vienen a trabajar. Han venido algunos para este pleno extraordinario, que es el de los presupuestos municipales del año 2026, que presentamos hoy. Y ya tenemos simplemente citar que somos 25 concejales, porque hay dos ausencias, una de Paco Rodríguez, el exalcalde recurrente, y otra de Natalia Benítez, que tenía ya pues un viaje programado. Nada, sin más, le damos la palabra al señor secretario. El orden del día es orden del día para la sesión extraordinaria del Pleno del Concello de Ourense, día 22 de mayo. Punto único sería aprobación inicial del presupuesto general del Concello de Ourense para el ejercicio 2026. Señor Paco Cacharro, cuando quiera. Bo día a todos. Ben, procedo a dar lectura ao ditame da Comisión de Pleno adoptado na sesión extraordinaria do 19 de maio por 4 votos a favor do Grupo EDO, 3 en contra dos Grupos Socialista e do BNG e as abstencións do Grupo Municipal Popular, no que se dictaminou favorablemente a adopción do seguinte acordo. Primeiro, inadmitir a trámite as emendas 1, 2, 3, 7.3 e 11 presentadas polo Grupo Socialista polos motivos expostos nos informes da Secretaría do Pleno e do órgano de xestión económica orzamentaria de 13 de maio de 2026. Segundo, desestimar as emendas 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 12 do Grupo Socialista ou non compartirse pola Alcaldía os criterios políticos nos que se base a emenda. Terceiro, desestimar as emendas ao articulado das bases de execución 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 presentadas polo Grupo Socialista polos motivos expostos no informe da Secretaría Xeral do Pleno. Cuarto, desestimar a emenda da totalidade presentada polo Grupo Municipal do BNG ao non compartir a Alcaldía os criterios políticos nos que se basea a emenda. Quinto, desestimar as emendas aos estados de gasto número 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 e 11 presentadas polo Grupo Municipal Popular ao non compartirse pola Alcaldía os criterios nos que se basea a emenda. Sexto, desestimar as emendas aos estados de gasto número 6, 10 e 13 presentadas polo Grupo Popular polos motivos expostos no informe do órgano de xestión económica e orzamentaria do 13 de maio de 2026. Sétimo, desestimar a emenda número 12 do Grupo Popular polos motivos expostos no informe da Secretaría Xeral do Pleno de 13 de maio de 2026. Oitavo, aprobar o límite de gasto non financeiro consolidado do Concello de Ourense e do seu organismo autónomo, o Consello Municipal de Deportes, para o exercicio 2026, para os efectos de dar cumprimento ao disposto no artigo 30 da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira por un importe de 136.942.950 euros con 57 céntimos, o que supón un límite de gasto non financeiro individual de 136.158.610 euros con 45 céntimos para o Concello e 5.691.840 euros con 12 céntimos para o CMD. Noveno, aprobar inicialmente o proxecto de orzamento xeral do Concello de Ourense para o exercicio 2026, formado polos orzamentos do propio Concello, do seu organismo autónomo, Consello Municipal de Deportes, as bases de execución e o anexo de persoal. O estado consolidado, resumido por capítulos do Concello de Ourense e do organismo autónomo Consello Municipal de Deportes, e o cobra na documentación de que dispoñen, cun total do orzamento de ingresos de 127 millóns 800.000 euros. 127.800.000 euros. Décimo, someter o expediente aos requisitos de publicidade de exposición pública que recolle o artigo 169 do texto refundido da Lei de Rendas Locais, expoñendo ao seu público por plazo de 15 días hábiles, logo de anuncio no boletín da provincia, no tabuleiro de anuncios da sede electrónica da Corporación, durante os que os interesados poderán examinalo, presentar as reclamacións que estimen oportunas. De presentarse reclamacións, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolverlas, contado a partir do día seguinte á finalización do período de exposición pública, e o expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o dito prazo non se presentasen reclamacións, elevándose a definitivo o acordo de aprobación provisional, entrando en vigor unha vez publicado na forma prevista no artigo 169, parágrafo 3º da Lei de Facendas Locais. Gracias. Muy bien, pues vamos entonces a debatir
sería Grupo de Gobierno y luego la oposición, por orden orden creciente de menor a mayor, la oposición. Entonces, Tamara, del Grupo de Gobierno y Democracia Orensana, cuando quieras. Son 8. Quedastedes. No sabía. Vale, muy bien. Empezamos mal, pero acabaremos bien, ¿no? Está? Vale. Bos días a todos, bos días, señor alcalde, o que traemos hoxe aquí, como xa dixo o señor secretario, o proxecto de orzamento para o exercicio 2026. Este orzamento se ascende a 127.800.000, o que supón un incremento case do 24% con respecto do ano pasado, que era de 116 millóns. Este presuposto continúa ca senda iniciada o ano pasado de regularización de ingresos e de gastos para, por a actualidade a realidade da nosa cidade, non? Permitirá a licitación de contratos de servicios esenciais, ten unha pequena marxe de maniobra nas inversións, porque, como xa dixemos en outras ocasións, a meirande parte do orzamento é gasto corrente, e, a súa vez, está baseado nun plan económico financiero realizado con previsión e anticipación logo dun avance da liquidación do exercicio pasado. No tocante ás bases de execución, realizouse unha actualización integral das bases no ano 2025, polo tanto, agora simplemente son pequenas modificacións puntuais. Estas modificacións continúan no camiño da reducción da carga burocrática e de axilización de procesos. Aí, no rosco de ingresos, como podemos observar, temos a distribución por os diferentes capítulos e o aumento nos mesmos ven motivado polas transferencias correntes da Administración Xeral e o aumento das tarifas da auga e do lixo. No rosco do gasto de orzamentos por gastos, como podemos comprobar, temos a maior parte dos gastos en obras públicas e servicios esenciais, como xa dixen, e gastos de persoal, seguido de política social. Aí temos a comparativa dos gastos entre o orzamento do 25 e 26, como xa dixen é parello, continúan na mesma senda. Damos de prioridade a gastos esenciais, gastos de persoal, a marxe de vestimentos é moi pequena, que se verán incrementados logo, por exemplo, co plan de prevención de extinción de incendios, por o plan de prevención de extinción de incendios coas contribucións especiais aprobadas o ano pasado, e dotación de créditos con cargo remanente. Pola distribución por áreas, aí temos a distribución na área de recursos humanos, o aumento é por actualización das retribucións salariais, logo por unha aposta pola mellora da dotación de medios humanos, neste caso no aumento do cadro de persoal técnico do Concello de Ourense. Dótanse todos os postos que están cubertos actualmente, aqueles que se pretenden cubrir a medio prazo, non se dotan todos os postos vacantes, porque iso suporía inmobilizar gran parte dos recursos que temos disponibles e serían de imposibilidade material de executalos, porque, ademais, por outras cousas, por a tasa de reposición non se poden cubrir todos, e contradiría o principio de racionalidade, economía e eficiencia na que nos baseamos nos presupostos. Incrementamos tamén o gasto en acción social, pasando de 411.000 a 450.000 euros. En sistemas de información, resaltar unha importante inversión que vamos a realizar para a actualización da aplicación de contabilidade. Na área de obras públicas e servicios urbanos, como vamos a ver, a meirande parte esta distribución do gasto vese en servicios esenciais. Neste caso, por exemplo, temos o gasto da auga de 9.700.000, tratamento de residuos 19.500.000, case, alumeado público 6.700.000. Destacar, logo, a inversión en reparación de vías públicas de 1.500.000. En medio ambiente dobramos a inversión en mantemento de zonas verdes pasando de 2 a 4 millóns. Na área da Administración Xeral tamén se ve incrementada, sobre todo, por a inversión que vamos a realizar na mellora dos edificios municipais, en participación cidadá para aumentar o gasto para subvencións de entidades veciñais e cas subvencións nominativas a federacións veciñais.
Na área de muller e igualdade mantense o gasto, mentres que na área de cemiterios e servicios funerarios se vai realizar unha importante inversión, tanto no aumento da fosa común como inversión en nichos e columbarios para Santa Mariña e inversión no cemiterio de San Francisco. En sanidade se ve un pequeno receso nos recursos, pero isto ben motivado sobre todo porque a unidade de atención de drogodependencia pasa aos Sergas e na área de artes e festexos se ve un incremento, como podemos observar aí na táboa, en actividades culturais, pasando a 1.500.000, aumento en alumeado de Nadal e aumento en premios e becas. Na área de Facenda e Política Social, o incremento, como vamos a ver a continuación, ven sobre todo nestas dúas que son dependencia, SAF, tanto de libre como de concorrencia. Logo, gastos en comedores, aumentamos o gasto para comedores sociais de 300 a 450.000 euros para becas de comedores de nenos. Convenios nominativos que non aparecían e agora xa aparecen nos presupostos. E en centros educativos, no mantemento de colexios de 150.000 a 600.000 euros, nunca se invertiu tantos recursos, ou en programas de educación e actividades de nenos, como no Concilia, aumentando este ano as prazas ata máis de 2.300 prazas. En Policía e Bombeiros mantense a inversión. En transporte público, a maior parte leva o contrato de bus urbano, a maior parte con 9.800.000. E na área de deportes, como podemos ver, continuamos con o noso compromiso no fomento do deporte e da mellora de servizos deportivos, aumentando as transferencias ao organismo autónomo do CMD. Que reflexan todos estes datos? Bueno, no caso das enmendas dos diferentes grupos políticos, temos aí, tiñamos unha emenda de devolución do Bloque Nacionalista Galego, co cual xa indicaba nin sequera un proxecto nin propostas alternativas para os presupostos de cidade, e nas enmendas tanto do Grupo Socialista como do Partido Popular, na maioría dos casos, incumprían os requisitos dunha propia emenda, falaban de procedementos e non do que estritamente estipula unha emenda, ou formulaban incorrectamente como retrotraer do presuposto, que é unha das bases para poder estimalas. Como conclusión a estes datos, decir que o noso proxecto de orzamento que traemos hoxe aquí responde ás necesidades reais da nosa cidade, busca unha optimización dos recursos, a maior parte deles xa dixemos que respondían a recursos esenciais, e continúa na senda de apostar por unha modernización e humanización da cidade. Novos buses, novo contrato de buses e novas liñas, obras de mobilidade vertical e humanización das rúas, novo contrato de limpeza, novos contedores, continuar a ampliar convenios con entidades sociais, grandes inversións en cemiterios na nosa cidade, maiores recursos de mantemento de zonas verdes e inversións sen precedentes nos parques con máis de 3 millóns de euros. Como conclusión, son os presupostos que benefician a nosa cidade e actualizan ao día de hoxe. Polo tanto, esperamos que os teñan en consideración. Grazas. Gracias, Tamara. Siguiente turno é do BNG. Señor Seara, cando queira. Bo día. Hoxe deberíamos estar disfrutando da festa da patroa da Administración local en vez de participar deste esperpento. E igual é porque Santa Rita é abogada das causas imposibles que hoxe convocan este pleno. Xa lle adianto que nós non imos entrar a valorar o orzamento porque, desde logo, non imos legitimar un pleno que non se debería estar celebrando. Non se debería estar celebrando, creo que concordarán comigo tanto a portavoz do Partido Popular como a concelleira do PSOE e hoxe portavoz, que ademais é secretaria interventora nun concello pequeno, porque o expediente está incompleto ao carecer dun elemento esencial para o debate, que é nada máis e nada menos que o informe da intervención xeral. Porque este non é un informe calquera, é un informe preceptivo, por tanto, obrigatorio por lei.
O artigo 168.4 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais exixe de xeito expreso que o proxecto de orzamento vaya acompañado do informe de intervención, cousa que non aconteceu. Voume referir aos informes do secretario xeral do Pleno, dos informes da asesoría xurídica e da propia proposta da alcaldía. O secretario xeral do Pleno, no seu informe, di, non vou a ler todo, pero para concluir, da redacción desta norma, dedúcese que o informe da intervención debe estar incorporado ao expediente no momento da remisión do orzamento xeral ao Pleno e, por extensión, á Comisión de Pleno, que non deixa de ser unha subdivisión daquel. Bueno, é evidente que non se aportou cando se celebrou a Comisión de Pleno e tampouco se aportou antes da celebración deste pleno. A asesoría xurídica refire os documentos referidos nos 3 primeiros parágrafos, non vou a lelos, son os que conforma propiamente os orzamentos. A norma procedimental é a contida no parágrafo 4 que establece que será o alcalde o que forme o orzamento xeral e o remitirá ao pleno informado polo interventor. Evidentemente, tampouco se deu esa circunstancia. E continúa. No presente caso, existe un informe económico-financeiro sobre o orzamento xeral de 2026 emitido pola funcionaria que ocupa con carácter accidental o posto de titular do órgano de xestión económica e orzamentaria. Non obstante, tal como expuxemos anteriormente, non sería este órgano competente para emitir tal informe, polo que é necesario un informe de intervención xeral, informe que é preceptivo, informe da asesoría xurídica. E a proposta da alcaldía tampouco deixa lugar a dúbida. Pide que se aproben unha serie de acordos, pero previo informe da intervención xeral municipal, propoño á Xunta de Goberno a adopción do seguinte acordo. Estas son as razóns, concelleira, polas cales nós presentamos unha emenda de devolución. A inexistencia dun informe de tanta relevancia é esa razón. Pedirnos aos grupos políticos que fagamos emendas ao orzamento, cuxo expediente está inconcluso, é, cando menos, surrealista. O sorprendente é que haxa quen lle entre no xogo. Na nosa emenda dixémoslle que o que estaba facendo era contrario a dereito, pero fomos máis aló. Tamén advertimos das consecuencias para o Concello que pode ter aprobar este orzamento sen terse negociado coa parte social, e deberían saber cales foron as consecuencias cando se aprobou aquel orzamento no ano 2020, que despois foi anulado en parte pola Xustiza. Sobre o resto, xa digo que non nos imos pronunciar, toda vez que o que hoxe estamos a facer aquí carece de sentido. En todo caso, e para rematar, ao abeiro do Regulamento Orgánico do Concello e do artigo 92 do texto refundido do Regulamento de Organización e Funcionamento das Administracións Locais, que di que calquera concelleiro ou concelleira poderá pedir durante o debate plenario a retirada de algún expediente incluído na orde do día ao efecto de que se incorporen ao mesmo documentos ou informes e que o expediente quede sobre a mesa, aprazándose a súa discusión, pedimos que este expediente sexa retirado ata que estea debidamente conformado e conte co preceptivo informe da intervención xeral. Muy bien. A continuación sería el Partido Socialista. María, por favor, cuando quieras. Bo día, grazas, alcalde. En primeiro lugar, felicitar a todos os traballadores e as traballadoras públicos das administracións locais, en especial do Concello de Crecente, do Concello de Ourense e aos meus compañeiros do Concello de Crecente. En segundo lugar, aproveitar a ocasión para felicitar tanto a Paco Sarria por o seu premio a unha trayectoria profesional e xornalística e ao noso amigo e tamén compañeiro Diego Freire e tamén o diario Támega por o premio que lle concede a Deputación de Ourense aos seus traballos. E, en terceiro lugar, desculpar a asistencia da voceira do Grupo Municipal Socialista, pero aproveitar para felicitar as nenas de Ximnasia As Burgas que fixeron unha excelente participación no Campeonato de España de Ximnasia Acrobática. Dito isto, orzamento do Concello de Ourense do 2026. Grazas á concelleira de Facenda por fin, despois de
mes e medio falando de outras cousas, falar do orzamento do Concello de Ourense. O orzamento é o documento máis importante que aproba un Concello e que pode traer a tramitación un goberno. É onde se expoñen os obxectivos políticos que ten un goberno. En este caso, no orzamento, dende o punto de vista do Partido Socialista, non estamos de acordo nin co procedemento nin co contido. Con respecto ao procedemento, vimos tarde. Estamos en maio, a finais de maio, e se de xeito extraordinario este orzamento se aprobase, entraría en vigor en setembro. Por lo tanto, tería unha aplicación de 3 meses, o cal non sei cal sería o seu despliegue. Logo vemos unhas porcentaxes de execución do 30%, 40% do orzamento municipal e nos sorprenden. En segundo lugar, con respecto ao procedemento, ben tarde, carece dun informe preceptivo, tal e como de maneira extensa xa relatou o meu compañeiro do Bloque Nacionalista Galego. Que implica que o orzamento non conte con informe de intervención? En primeiro lugar, que temos que lernos o expediente, porque o informe non nos resume os dramas, entonces temos que darlle unha pensada máis polo miúdo ao expediente municipal. En segundo lugar, que lle dá un protagonismo á intervención, que o seu traballo, o único traballo, é o de fiscalizar as contas do Concello. Nós agora mesmo non sabemos nin sequera se as partidas están correctamente imputadas, porque non contamos con esa fiscalización previa por parte da intervención municipal, que é esencial para que este documento teña seguridade xurídica. Pero lle dá un protagonismo no debate político que penso que non é o axeitado, porque o traballo do informe de intervención é decirlle ao goberno municipal que é o que pode e non pode facer e se está correctamente conformado, se estamos a cumprir cos parámetros legais vixentes. E, en terceiro lugar, se este orzamento se aproba, non se pode aplicar. Non se pode aplicar porque se o procedemento non é axeitado, se aproba un orzamento para que este Concello funcione mellor. Se non conta con todos os informes preceptivos e o procedemento non foi o correcto, non o imos poder aplicar. Non obstante, tendo en conta todas estas eivas e que a seguridade xurídica deste orzamento non é axeitada, é o modelo habitual do goberno municipal, traer as cousas tarde e traer as cousas cun procedemento administrativo irregular. Con respecto ao contido, tampouco compartimos. Poderíamos reiterar que isto ten que conter os obxectivos políticos do goberno. Cales son os obxectivos políticos deste goberno? A luz dos datos do orzamento municipal son 130 millóns de euros para, en primeiro lugar, intentar solventar as débedas pendientes para chegar un pouquiño máis holgado ás eleccións municipais. En segundo lugar, unha morea infinita de contratos menores para poder tecer a súa rede clientelar e poder pagar vontades de cara ao vindeiro ano electoral. E, en terceiro lugar, intentar que aqueles colectivos, tanto sociais como veciñais como deportivos, pensen que estes cartos que son públicos llos dá o alcalde. Non. É a súa obriga financiar as asociacións de veciños, financiar o noso tecido social, financiar o noso tecido comercial e fomentar o deporte desta cidade. Pero se entramos máis polo miúdo con respecto aos datos, en primeiro lugar, con respecto aos ingresos, este Concello experimentou un incremento do ano pasado a este porque Democracia Ourensana subiu as taxas da auga e do lixo e porque Pedro Sánchez incrementou as transferencias corrientes. Hai outra maneira de facelo. Nós entendemos que no ano 2014 este Concello tiña un orzamento de 104 millóns de euros e hoxe estamos en 127 millóns de euros. Se no Concello de Ourense se apostase por mellorar o noso servizo de recaudación e por un plan contra a fraude fiscal, é dicir, non tipo de subir os ingresos subindo as taxas, é o máis sencillo, subes os impostos, a xente paga máis e ti obtés novos e máis ingresos. Hai outra maneira de facelo, ti podes facer que os que máis pagan, paguen ben, é dicir, se nós puidésemos fiscalizar as concesionarias da auga, do lixo e do alumiado público, o millor podíamos observar que no Concello de Ourense se reiteran pagos, non se rectifican facturas e existe un incremento de taxas que non estamos a percibir
de arredor dun 15%, porque non podemos implementar os nosos servizos públicos, non podemos fiscalizar as concesionarias da auga, do lixo, do transporte urbano, sequera, etc., porque non temos un contrato con eles. Non hai un responsable dese contrato e non podemos fiscalizar o que nos cobran o Concello. Se cadra, mellorando o noso servicio de recaudación, implementando recursos e cun plan de fraude fiscal, poderíamos incrementar os ingresos sen que isto afecte aos veciños e as veciñas. E se isto afecta aos veciños e as veciñas, temos que ter destinada unha parte do orzamento deste Concello en axudalos. Non solamente a aqueles que están en exclusión social, senón a todos, sobre todo aos que lles costa máis chegar a fin de mes co incremento de todos os servicios públicos. Polo tanto, teríamos, dunha banda, un plan de loita contra o fraude fiscal. Estas forman parte das emendas que presentou o Partido Socialista, que desestima o Goberno municipal. En segundo lugar, con respecto aos gastos deste Concello, temos un problema gravísimo co tema das concesións en precario. Teñen que licitar as concesións, teñen que reforzar o servizo de contratación, teñen que darlle prioridade a estes temas, porque xa non é solamente o que debamos. Na diapositiva anterior podemos ver o que debe o Concello de Ourense actualmente. Estamos falando de 40 millóns de euros por servizos en precario. Estamos falando que este orzamento contempla máis de 5 millóns de euros en intereses, en xuros e en cartos que poderíamos estar destinando a outras cousas, en obras que están en fase D, que significa que están actualmente, son traballos que se fixeron, que temos en pagar. Estamos falando de sentencias xudiciais, de subvencións a entidades sociais que non pagamos, porque este orzamento, ademais de ser unha suma de ingresos e gastos, por suposto, non contempla un proxecto político. O que contempla é a maneira de librar de cara ás eleccións municipais. E temos que reducir o custe dos nosos servicios públicos, porque se non reducimos os gastos e incrementamos os ingresos, este Concello, todas estas obras que fai... Espera, María. Sigue. Ui, voi fatal de tiempo. Dalle un poquinho máis, non pasa nada. Grazas. Imos rápido. Nós entendemos que hai outro xeito de facer as cousas. En primeiro lugar, o Plan Económico Financiero que comentaba a concelleira fala de débeda histórica. A débeda non é histórica, non é da historia deste Concello. É por un desleixo absoluto en materia tanto de contratación como de planificación orzamentaria, e debemos de reforzar os nosos servizos públicos e licitalos. E tamén deberíamos de atopar a maneira de evitar o capítulo de case 700.000 euros en asistencias técnicas por pleitos xudiciais. Penso que vou ter que continuar na miña segunda quenda, porque senón... Grazas, Aníbal. Vale, perfecto, María. Por parte do Partido Popular, ten a palabra Ana Méndez, cando queiras. Bueno, bos días, moitas gracias. Creo que me acabo de perder un capítulo, porque o exercicio de malabarismo dialéctico que acaba de facer señora concelleira é para levantarlle o sombreiro. Vostedes, que sempre, vostede ademais, precisamente, que vai sempre dando leccións, que van dando leccións que continuamente falan de legalidade, de rigor e de responsabilidade institucional, adícase a debater uns orzamentos aos que lles faltan informes preceptivos fundamentais. E aquí, pois, teñolles que dicir que concordamos e concordo directamente co voceiro do Bloque Nacionalista Galego. O máis inquietante de todo é que o está facendo vostede, señora Fernández Ojea, está o facendo vostede, que, como ben dixo, é secretaria interventora dun concello. É alucinante, é totalmente inaudito, o sea, é como si eu, que aparte de ter a carreira de empresariais, son sumiller titulada, me dedico a embotellar un viño en pleno proceso de fermentación, pois que o lóxico e normal é que a botella estoupe, e isto estoupa por todas as bandas. A falta deste informe no expediente é especialmente grave
xa que o informe de fiscalización de intervención é un documento preceptivo e fundamental para garantir a legalidade e o control económico do procedemento. E o único que hai o único que nos enviaron foi un informe da asesoría xurídica que di que dous documentos que presentou o interventor ao longo da tramitación se poden interpretar como informe de intervención. Pois, mire, eso non é un informe de fiscalización de intervención. Polo tanto, nós seguimos entendendo que o informe preceptivo de intervención non existe para traer a pleno un punto tan importante como é aprobar uns orzamentos, nos que temos que ser, sinto moito, totalmente rigurosos na súa tramitación. Estamos falando do informe técnico que debe comprobar se estas contas que acaban de presentar o Goberno local cumpren a normativa e se o expediente está correctamente tramitado. Vostedes, señora concelleira Tamara, pretenden aprobar un orzamento, o orzamento do 2026, como digo, sen ter aprobada tamén a liquidación do 2025 e cun plan económico-financiero que nin sequera seguiu o procedemento legal correspondente. É dicir, vostedes están intentando construir unhas novas contas sen saber realmente como se pechou o exercicio anterior. E iso, ademais dunha irresponsabilidade política, é unha absoluta anomalía dende o punto de vista económico e administrativo. Si, non se ría, señora Ojea, non se ría, pregúntenlle iso a calquera empresa ou calquera autónomo desta cidade. Xa lle digo que nós isto non o dicimos, evidentemente sí o Partido Popular, pero que isto recoñece a propia memoria do expediente, onde o Goberno admite expresamente que, dende o punto de vista formal, non procede tramitar o plan económico-financeiro sen dispoñer antes da liquidación definitiva do 25. E, aínda así, traeno igualmente a este pleno e intentan aprobar uns orzamentos sen ter regularizada a situación económica real do Concello, porque podían vostedes traballar co orzamento prorrogado do 2024 sen ningún problema. Xa traballaron ata o ano pasado co do 2020 prorrogado. Se isto non fora suficiente, seguen vostedes agochando débeda, simple e llanamente porque este orzamento nace cun saldo de 14,8 millóns de euros na conta 413, pero xa non me vou meter máis no orzamento, porque non ten sentido. A pretensión destes orzamentos non é outra que servir como ferramenta electoral, de rendemento electoral do señor alcalde. Vostedes son cómplices, señora Ojea, debatindo tamén sobre uns orzamentos que non veñen a conto. Vostedes, como sempre, son pois o que é o Partido Socialista, un partido que, cando as cousas se poñen feas, pois non é quen de manter a integridade. Vostedes non presentaron enmendas aos orzamentos, vostedes presentaron un programa electoral, ademais disfrazado de enmendas aos orzamentos e sin ningún xeito. E, como dicía, pois, como estes orzamentos non teñen outra pretensión que servir como ferramenta electoral porque así o demostran as súas características básicas, documento improvisado, deficiencias técnicas, carente dos informes pertinentes, elaborado con total escurantismo, con nocturnidade e alevosía, así de claro. Polo tanto, aparte de que xa ignora por completo as necesidades reais dos veciños e das veciñas de Ourense, eu remato dicindo que vostedes poden enganar a moita xente durante moito tempo, pero o que non poden facer é enganar a todo o mundo todo o tempo. Polo tanto, nós
igual que o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, neste caso, tamén entendemos que tense que retirar este punto da orde do día, este expediente, para que volva vir cun informe preceptivo de intervención que é como tiña que vir. Gracias. Ana, cuando digas unha frase, non digas eu digo que non se pode engañar a turmos de tal, por lo menos non hagas parecer que la frase es tuya, porque, Virgen Dios, una frase trilladeada para que ahora parezca que se te ocurrió a ti. Bueno, vamos con el segundo turno. Bajamos ya a 4 minutos. Tamara, del Grupo de Gobierno Democracia Orensana, cuando usted quiera. Bueno, unha mágoa no caso do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular que nin sequeira teñan proxecto, nin queiran debatir estes orzamentos. Se non trouxéramos os orzamentos sería porque non temos planificación nin xestión, porque prorrogamos os presupostos, porque non temos previsión. Se os traemos neste caso, a señora Méndez, porque é mellor traer uns presupostos prorrogados que traer uns novos a esta casa. Miren, no tocante ao que dixo, o Partido Socialista van tarde, sí, deberían de estar antes, posiblemente, pero están. Son uns orzamentos que continúan na senda da regularización, son uns orzamentos que benefician esta cidade, son uns orzamentos que permiten actualizar os grandes servicios esenciais desta cidade, como xa fixo mención vostede, que é na senda na que nos encamiñamos. Logo, no tocante ao de que os facemos grazas a que subimos a taxa da auga e do lixo, xa non sei se tomarmo a chiste, porque que levan meses co único discurso de Gonzalo Pérez Jácome sube a taxa do lixo e da auga. Miren, de todas as ordenanzas que temos, as únicas dúas que subimos foron a auga e o lixo porque unha lei do Goberno Central nos obligou, de todas. E logo trannos aquí, nas súas enmendas, unha redacción na que din se o Goberno actualizase todas as ordenanzas, estarían a cobrar, en lugar de 127 millóns, entre 170 e 190. É dicir, que no seu proxecto de enmendas di que deberíamos de estar recaudando entre 170 millóns e 190. Pero logo o único discurso que teñen é que subimos a ordenanza da auga e do lixo a que vostedes nos obligaban. Aclárense. Igual que saen da nada, millón e pico, que din vostedes, para ingresos que non xustifican de onde salen nin como, para logo propor as súas propostas e a súa panfleto ou campaña electoralista. Entonces, a ver, aclárese. Logo, na primeira intervención, dixo que seguimos con débedas ocultas de 40 millóns de euros. Minte, dígame de onde os sacan, porque non é así, porque realizamos un traballo de regularización cos grandes servizos o exercicio pasado e non é así. Entón, dígame de onde sale. Minte unha vez máis, porque os números están aí, e 2 e 2 son 4 para vostede, para min e para calquera. Logo, no caso do Partido Popular, que di que temos que ter a liquidación antes de presentar un orzamento, non lle vou explicar o procedimento da presentación dun orzamento, pero xa lle vou dicindo que nunca está a liquidación que se contempla do exercicio 24 para o exercicio 26, non a do 25, señora Méndez. Nada máis. Queremos seguir avanzando nesta cidade, queremos seguir proxectando a modernización desta cidade e estes presupostos benefician a cidade de Ourense. Vostedes verán se queren continuar co seu discurso de entorpeceder ou pensando no futuro da cidade. Gracias, Tamara. BNG, por favor, Luis Seara. Grazas novamente. Bueno, en toda a súa locución esta segunda quenda non fixo ningunha referencia ao elemento central deste debate que é que falta o informe de intervención xeral. Nin a máis mínima referencia. Pensei incluso que iba a decir que o asesor xurídico considera que un oficio de devolución é un informe do interventor. Eu tamén podo considerar que un can é un cocodrilo porque ten cola, patas, dentes e fuciño, claro.
pois non fixo ningunha alusión, fíxese vostede. Quería rescatar dúas cuestións que me resultan verdadeiramente preocupantes da intervención da concelleira do Partido Socialista. Unha di que, porque dou por sentado de que van a desestimar a proposta do BNG a que se adire o Partido Popular de retirar este asunto, para que se incorpore o informe de intervención, e efectivamente sorpréndeme máis cando vostede é secretaria interventora. Pero, bueno, vostede eu sabemos por que o fai. Dixo antes que non quere darlle protagonismo ao interventor. Non se trata de darlle protagonismo ao interventor, o que se trata é de darlle protagonismo a un documento que non o digo eu, que o di a lei, que é preceptivo. Vostede vai a tomar en consideración unha proposta sin saber se o expediente que está incompleto está axustado a dereito ou non. Eu, desde logo, xa lle digo que non. Para min é de suma importancia saber que opina a intervención xeral do Concello respecto deste expediente. E despois tamén dixo outra cousa que tamén me sobrecolle. Bueno, como as cousas se fan habitualmente mal neste Concello, pois nada, démoslle carta de natureza, consintamos que se traiga un orzamento sin un informe da intervención e mañá, pois, non sei, consintamos que se debata sobre o regulamento sin que haxe un informe do secretario de pleno. Bueno, como as cousas se fan mal neste Concello, que máis dá, non? Bueno, eu creo que o único que estamos pedindo, porque nós non estamos bloqueando nada, nós o único que estamos pedindo é que se retire o orzamento, que se complete o expediente e que se volva a traer. É que me parece tan de libro que eu creo que non debería nin tería necesidade de explicalo. E iso supón, ao mellor, unha demora de 15 días. Claro, é que o orzamento tiña que estar aprobado 1 de xaneiro. Estamos rematando maio. Cal é o problema? Cal é o problema que se devolva o orzamento, se complete o expediente e se volva a traer? Hai algún problema niso? Sinceramente, non o entendo. Nos reitero a petición de que se retire o asunto da orde do día. Señor Seara, gracias. Y ahora el Partido Socialista es María, cuando quieras. Grazas polo inesperado protagonismo neste debate sobre o orzamento de democracia ourensana. Con respecto á retirada que plantexan os grupos do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Un expediente retírase por dúas razóns, segundo o regulamento orgánico. Para mellor estudio, o Grupo Municipal Socialista non precisa un mellor estudio deste expediente, ou para a incorporación de novos informes. En ambos casos é para formar o noso voto, é para votar a este expediente. Eu non sei, o mellor equivócome. A min dame a impresión de que se tivésemos un informe de intervención sería desfavorable. De todos os xeitos, incluso se incorporase un informe de intervención favorable a este expediente, nos estamos en contra. A incorporación de informes non vai mudar o noso voto. Para ben ou para mal, nós estamos en contra do orzamento que plantexa Gonzalo Pérez Jácome e Democracia Ourensana, con informe de intervención ou sen informe de intervención. Sen informe de intervención, este orzamento, ademais, non é de aplicación. Non é de aplicación. Por lo tanto, nós non o imos avalar e nós non podemos votar a favor deste presuposto, incluso se estivese ben feito o procedemento, porque non estamos de acordo co contido. Dito isto, non sei que lles deu co informe de intervención. Non está, eu lles, non sei, se tivese que apostarme cartos, lles digo que sería desfavorable, e en todos os casos, con el ou sen el, o Grupo Municipal Socialista está en contra da proposta de orzamento de Democracia Ourensana. Estamos en contra deste orzamento, por unha razón moi sinxela. Se me desculpan con este tema do informe do orzamento, a concelleira mencionou que nós facemos referencia á existencia de débedas que non son tales. Ben, débense ao bus urbano
4 millóns de euros, máis 2 millóns de euros, máis 300.000 euros, e só temos regularizado ata o 24. No servizo de auga temos regularizado ata o 24. Deben vostedes a liquidación do 24 ata outubro do 25. O 26, o 25, dende outubro a xaneiro, e o 26. É dicir, estamos falando de 8,5 millóns de euros. No servizo de recollida de lixo, aínda temos pendente o recoñecemento de Ourense de 16,2 millóns de euros. Señora Méndez, por certo, non é necesario aprobar a liquidación do 25, porque o orzamento ten que estar presentado e entrar en vigor a 1 de xaneiro. Sería bo que tiveran a do 24, que a teñen. Entón, polo tanto, tampouco. Pero, bueno, as débedas deste Concello, señora concelleira, as hai. Son culpa de que teñen os contratos en precario. Cabe a posibilidade de que podamos falar de que estes orzamentos, os que plantexa a democracia orensana e cos que o Partido Socialista está en contra porque non satisfacen as necesidades reais desta cidade. Porque nos, Eri, por favor, se lle das pa diante a isto, aí. Isto é o que temos neste Concello, agora mesmo. Isto, con informe de intervención ou sen informe de intervención. Temos subidas de taxas que non axudan as nosas familias. Temos, pasa Eric, que hai que ir rápido, que queda pouco tempo. Temos un alcalde que se preocupa máis de sí mesmo e do seu rendemento electoral que de preocuparse polos veciños e veciñas desta cidade. E o Grupo Municipal Socialista non está de acordo con eso e introduciu unha serie de enmendas que por que non podemos agora mesmo estar a falar do que preocupa os veciños e as veciñas desta cidade? Por que non podemos estar a falar de axudar as nosas familias a que teñan fillos, a que a xente viva en Ourense, traballe en Ourense, poida pasear por os... Gonzalo. Como non? Pasa rápido. De verdade que moitísimas gracias por o protagonismo, moitísimas, pero outra maneira de facer as cousas é posible. O Concello de Ourense, con estes orzamentos, non satisface as necesidades dos veciños e das veciñas. O Grupo Municipal Socialista introduxe unha serie de enmendas que, se podemos ir á última diapositiva, os servizos técnicos municipais indican o seguinte: a vista do exposto e tendo en conta que este órgano, bla, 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 estas enmendas infórmanse que teñen encaixe na actual regulación municipal e que a decisión de incorporalas ou non aos créditos iniciais do orzamento en tramitación corresponde á alcaldía. É dicir, nós temos propostas viables, temos propostas que mellorarían o orzamento do Concello e antes de plantexar un orzamento con informe ou sin informe, o que teñen que facer é pagar o que deben, licitar os contratos, mellorar o capítulo de persoal e solventar os problemas en materia de persoal que ten este Concello, e entón poderíamos estar a falar de que esta cidade que mentras nós estamos a debatir en outras cousas, esmorece, porque ninguén quere investir en Ourense, porque non temos seguridade xurídica, porque o Goberno Municipal de Democracia Orensana está a todo menos o que ten que estar, que é a gobernar esta cidade. Gracias, María. Por favor, Partido Popular, Ana Méndez, como quieras. Grazas. Señora concelleira, saíulle a xogada rematadamente mal e debería darlle vergonza ventilar un orzamento coa importancia que ten este documento con un 3 bla bla blas sin ser capaz de explicarlle á cidadanía o que vostedes levan querendo explicar unha semana en redes sociais sobre as eivas que ten este orzamento e vendendo o seu programa electoral. Debería darlle bastante vergonza. Estamos a falar dun dos documentos máis importantes que hai que aprobarse nun concello, senón o máis importante. E vostede pasa por enriba da súa carreira profesional admitindo uns orzamentos e poñéndose a debatir, dá igual o que vayan votar, e poñéndose a debatir uns orzamentos cando levan 3 anos que non eran capaces nin sequera
de votar modificacións de crédito ou aprobar modificacións de crédito de moitísimo menos importe que 140 millóns de euros por non ter informe de intervención. Entende? Pero que, evidentemente, esa non é a cuestión. Ou que se cree? Que nós imos aprobar os orzamentos? Pois está moi equivocada. Está moi equivocada. O que pasa é que a ver como lle explica vostede os seus afiliados e os seguidores do Partido Socialista, porque xa metidos en gastos co alcalde, como fai o que fai sempre, que é traer as cousas cando lle dá a gana, sin consultar con ninguén e pasando absolutamente de toda a oposición, xa é que non me extraña absolutamente nada, e non nos extraña absolutamente nada. Pero isto de vostede non pedir única e exclusivamente, como di o señor Seara, que se retire este expediente e que veña en 10 días ou en 5 días o que tarda o interventor en facer o informe, e que non é absolutamente 10 días non van implicar que isto se demore. Entende? Entón, que sea incapaz de dicir que se retiren simplemente porque falta, e ademais o que acaba de dicir, un informe que é preceptivo, como é o informe do interventor, a ver como vai a ser vostede capaz de explicarllo aos votantes do Partido Socialista. Entiendo que como nos sigue hablando ya acabó el turno, ¿no? Gracias. No, é que eu falo... Perdón, sigue. Sí, no, eu falo cando a xente fala con seriedade. Eu as súas risas xa sabe que non lle falo, entón. Solo una pregunta a Ana Méndez, pero sin risas, ¿no? Ana Méndez Gil, una pregunta. Si no tiene sentido debatir los presupuestos, porque según usted falta un informe del interventor, si no tiene sentido entrar en el fondo del tema, porque falta un informe del interventor, ¿cómo es que usted planteó 11 enmiendas? Negociando con nosotros, ahí tiene las 11, a ver si no las aceptáis. ¿Cómo plantea usted unas enmiendas? Porque el BNG fue coherente en lo de las enmiendas, no presentó ninguna. El BNG no tiene la palabra ahora. No tienes la palabra, Ana. Tienes una llamada al orden, no tienes la palabra. Tienes 2 llamadas al orden. La siguiente te vas, ¿vale? Entonces eso es lo que yo realmente me llama la atención. El BNG por lo menos fue coherente, porque no presentó ninguna enmienda. El BNG no es coherente en su filosofía, porque dice que falta el informe del interventor. Pero cuando tenían todos los informes, dijeron que por seguridad jurídica, no sé lo que hubiera pasar, seguían con el rollo, como ya tenían el informe del interventor, seguían con otras historias, y no apoyaron la donación de Amancio Ortega para hacer una residencia de ancianos que se va a abrir en breve. El BNG ahí, que el interventor hubiera completado el expediente, eso me da igual, lo que quiero es oponerme. Ahora coge el interventor, pero si tuviera el interventor, votaría que no por otra cosa. Recordemos que el BNG no apoyó que Amancio Ortega hiciera una residencia de ancianos de tercera edad que se va a inaugurar en breve. El BNG, ahí lo tienen. Con el rollo de votar en no, seguridad jurídica, imagínate en el futuro los terrenos no esté claro de quién son, yo es por seguridad jurídica. Entonces, es un partido hipócrita, pero por lo menos en los presupuestos fueron coherentes. Usted no, usted dice que es imposible votar aquí esto, cuando realmente usted presentó enmiendas. ¿Por qué? Porque usted es una falsa y una mentirosa, y lo diré a lo largo del debate que aún no acabó, lo que hizo. ¿Y por qué celebramos el pleno hoy? Que la gente no lo sabe. Y todas las mentiras también que dijo Seara diciendo, ¿por qué no esperáis 15 días más? Como si la gente fuera gilipollas, ¿verdad, Seara? Bueno, pues nada, luego contaré el fondo de este pleno tuyo. Y nada más. Pues nada más, ya ven que este es el pleno en el que menos hablé, simplemente es que quise decir 2 temas porque realmente me ardía, tanto lo de la hipocresía del BNG como que realmente la hipocresía de Ana Méndez diciendo que no se puede debatir esto cuando ellos presentaron 11 enmiendas. Bueno, pues nada más. Nos procedemos entonces a votar, pero primero tenemos que quitar un segundillo, por favor. El pleno es larguísimo.
Y el día también. Ahora te enterarás porque el día es largo. O sea, el día es muy largo, ¿eh? Bueno. Pues nada más. Votamos entonces la retirada de este punto del orden del día. Votos a favor. Es el Partido Popular y el BNG. Abstención, no hay ninguna. Y votos en contra. Democracia Insana y Partido Socialista. Con lo cual, este pleno no se retira y procedemos a la votación. Y lo que le estaba diciendo del tema, dice que lo cuenta ahora, voy a contar la verdad, que aparte en la prensa vino, concretamente en la región, hacía incidencia a eso. Pude haberle dicho a la región que hiciera un rectificado por información errónea, pero bueno, ya ni me molesté. Se convocó pleno para el lunes pasado y después se desconvocó y el martes se convocó comisión de pleno y hoy pleno. Y la región publicó, Jacome se equivocó en los plazos, en los trámites, porque no sabe, y tuvo que desconvocar el pleno y convocar comisión de pleno. Realmente eso no fue así. Nosotros hablamos con los políticos y especialmente con el Partido Popular para decirle cuándo llevamos a cabo este pleno en el día de hoy. Por eso dije con varios concejales. Pero es que escuché, es usted quien hizo la jugada, no el Partido Socialista. Ana, te recuerdo que tienes, como en baloncesto, 4 faltas personales, a la quinta te vas. Tienes 2 llamadas al orden. Bueno, pues resulta que teníamos un pleno preparado para este lunes pasado, que ya se había convocado. Entonces, el motivo por el que el pleno se hacía ese día era porque Ana Méndez tenía que hacer un viaje y lo tenía que adelantar. Entonces le dije yo, bueno, pero si lo adelantamos, el pleno cambia todas las fechas y entonces ya no podemos hacer comisión de pleno como queremos. Entonces tiene que ratificarse la urgencia. Y dice Ana Méndez, sin ningún problema. Sin ningún problema, ratificamos la urgencia y tal. No hay ningún problema en que ratifiquemos la urgencia. ¿Vale? Avanza el tema y le digo yo, oye, el lunes que tenemos ese tema. Sí, no hay ningún problema, la llamé con varios testigos. 2 veces, porque dije yo, con varios testigos, ¿eh? Y algunos testigos funcionarios del Ayuntamiento de Orense. Y luego avanza el tema y creo que cuando llegó el viernes, hace una semana, veo que ya empieza a escaquearse, no sé qué. Oye, ¿qué pasa aquí? Tenemos que hacer llamadas. Oye, ¿qué pasa? Y nos dice que, como no haya más informes, que ellos no pueden votar la urgencia. Y yo, perdona, eso no fue lo que tratamos. Lo que tratamos es que me ha roto el calendario, porque yo tenía un calendario hecho. Claro, y entonces tú me has hecho una cosa muy grave. Me has dicho, es como si yo te digo a ti, no hagas la declaración de la renta, que hablé con el inspector y te dice que te pasa un día. Y luego coges y dices, oye, mira, que al final no te lo pasó, que es culpa tuya. Pues es lo mismo. Me rompe los plazos y me dice que nunca me lo dijo, que ahora lo reconoció, porque ahora acaba de decir, no solo yo, también ella, porque reconoció el viernes pasado, perdón, me dijo que nunca me dio la palabra. Y ahora, como se coge antes, ya saben el refrán, como se dice, que se coge antes a un mentiroso, ¿no? Pues ahora acaba de decir, no solo hablaste conmigo en tal, estaba reconociendo que teníamos un acuerdo. Y lo rompió, ¿vale? Bueno, pues teníamos un acuerdo, lo rompió. Yo entiendo que a Ana Méndez la llamaron de Santiago, o concretamente de la calle Progreso, y le dijeron, de eso nada. Pero lo que tenía que haber hecho Ana Méndez es hablar conmigo y decir, mira, Gonzalo, te di una palabra, pero es que me dicen de arriba que no, y los que mandan son ellos. Entonces, ¿a partir de qué ocurre? Pues claro, ya no tengo nada más que negociar contigo, porque eres una persona que no estás autorizada, pero por lo menos mantuviste tu palabra y me dijiste, lo siento. Pero no, ¿qué hizo Ana Méndez? Dice, yo nunca te dije eso. Fíjate si es falsa. Por eso para mí como persona acabó. Luego me llamó la atención que después de hacer eso, esa misma noche, Ana, esa misma noche, me vio en una cena de los ingenieros agrónomos de Orense, me vino a dar 2 besos. Yo me quedé alucinado. Realmente me quedé alucinado, ¿no? Una señora que me hace eso. Pues ¿sabes? Yo entiendo que le llamaron de Santiago y de Progreso y que le dijeron eso, pero coño, tenías que decir, Gonzalo, no te puedo mantener la palabra, me han desautorizado. No, lo que hizo fue negarlo, pero ahora acaba de cagar, porque acaba de decir, no, y también llegaste a un acuerdo con Natalia. O sea, acaba de decir que con ella también. Bueno, y eso realmente fue lo que pasó. Y luego, Seara, no seas tan falso. Dice Seara, no, es que, ¿por qué no pedimos el informe del interventor? Que usted ya sabe que el expediente para nosotros está completo. Hay un informe jurídico. Pero dice, ¿por qué no pedimos el informe del interventor? Y esperamos 15 días. ¿Cómo eres tan hipócrita, tan falso? Tú sabes que hoy es el último día para hacer cuestión de confianza.
Claro. Entonces, ¿cómo eres tan falso? Tan falso, ¿vale? Bueno, ese es el tema. Nosotros hicimos todo en plazo, el informe de intervención se pidió hace 2 meses, más o menos, se pidió el informe de intervención, con lo cual hemos hecho todo en plazo, y entendemos que estos presupuestos, pues, que cumplen, y si no cumplen, pues habrá responsables, pero luego no somos nosotros que hemos cumplido todos los plazos. Y nada más, vamos a votar entonces, si no les parece, los presupuestos. Si no se queda, es lo que procede ahora, ¿no? Ahora vamos a votar los presupuestos en sí. Ahora votamos los presupuestos en sí, ¿vale? Muy bien. Votos a favor de los presupuestos, Democracia Orensana. Vota a favor de los presupuestos, Democracia Orensana. Abstención, no hay ninguna abstención. Y votos en contra es BNG, PP y PSOE, que votan en contra de los presupuestos, con lo cual los presupuestos quedan rechazados. Quedan rechazados. Muy bien, entonces lo que vamos a hacer es... ya le dije, el día era muy largo, señor Seara. Pasa que usted hoy de la misa no se enteró nada, ¿eh? El PP creo que tampoco. Bueno, creo que no se enteró nada. El día es muy largo. Entonces, lo que vamos a hacer ahora, a continuación, es someter esto a una cuestión de confianza y vamos a convocar un pleno para pedirle su apoyo y pedirle su confianza, lo que se llama someter a una cuestión de confianza el apoyo del alcalde, vinculado a los presupuestos, que me corrige el señor secretario si estoy diciendo algo mal. Y lo que hacemos con esto es convocar un nuevo pleno donde le pediría la confianza y estaría vinculado a los presupuestos. Y a partir de ahí, pues, se abriría lo que es la cuestión de confianza. Pero un momento, el pleno, esa cuestión de confianza que lanzamos queda desde este mismo momento, con lo cual da igual que el pleno se convoque la semana que viene, cualquier día, no hay un día límite del día 23 tal. Pero en cualquier caso, como ya estamos metidos en vereda, el pleno se convocará para el día de hoy, de forma urgente, a las 12:30. De forma que lo convocaremos de forma urgente hoy a las 12:30. No, porque tenemos que convocarlos oficialmente, ¿vale? Y nada más, así que tenemos que ratificar allí la urgencia. Y ya le digo que si no quieren ratificar la urgencia, se celebra el lunes o el martes o el miércoles, el jueves, cuando quieran, porque el calendario, el momento que anuncie la cuestión de confianza y se convoca, ya no expira el plazo, ¿vale? Así que a las 12:30 el pleno, y lo que va a hacer el señor secretario es convocarlo. ¿Quiere decir algo? No. Nada, que lo va a convocar. Que en 15 media hora convocará el pleno. Entonces, se lo va a convocar para las 12:30 del día de hoy. Vale, pues nada, muchísimas gracias. A las 12:30 un pleno. Venga, gracias. Mire, perdón, me están diciendo si queréis hacerlo antes. A las 11. A las 11 no da tiempo. A las 11:30. 12. 12:30. Ahora no podemos. Ahora no podemos. Bueno, pues 12:30. 12:30, María. María, 12:30 o una. 12:30. 12:30. Gracias.